eu son Vicky e decidín entrar na revolta porque un pouco polas inquedanzas que tivera ao redor de como integrar, non, o tema da educación sexual integral, máis un pouco en xeral na miña vida, non só por un momento laboral ou quería como un enfoque máis tamén persoal. Por eso decidí contactar con Sabela e poder entrar neste programa. Para min foi moi importante porque viña con moitas dúdas, moita inseguridade e pouco a pouco viuse como que se transformaba algo dentro de min, non? De poder transformar esa raiva, esa impotencia, non? Que temos moitas persoas que traballamos no social, que se ven que non hai cambios, pero sí que os hai. Entón a revolta deume un pouco iso, ese impulso, esa forza para poder seguir medrando e que a semente xa tiñamos dentro de min neste caso, pero foi medrando grazas ao poder do grupo e grazas a Sabela. Que me levo? Pois me levo moitas cousas, me levo moita forza, me levo non só ideas, senón esas ideas que xa xerminaban dentro do programa, un pouco que quero que salgan á luz. Me levo tamén non tanto medo que que viñen, e creo que o medo se puido transformar en un pouco nesa forza de revolución para poder actuar.